A obra foi adxudicada a finais do pasado ano e acometerase nas próximas semanas, unha vez que a empresa acabe de construir a estrutura metálica que se instalará no pabillón. Trátase dunha cuberta a dúas augas con pendente do 6% para facilitar a evacuación das augas e instalarase por riba da existente, que rexistraba problemas de filtracións, posto que o ser plana favorecía a acumulación de auga. Durante estes anos se fixeron un montón de parches, se fixeron un montón de pequenas actuacións que foron mitigando de xeito pouco satisfactorio esa problemática e agora, parte deste goberno quixemos facer unha actuación integral que ven sendo a reposición dunha nova cuberta para ese pabellón municipal, mantendo a estrutura existente e instalando encima da mesma unha nova cuberta que neste caso xa non sería unha cuberta de tipo plano, sino que sería unha cuberta a dúas augas con un grado de proporcionalidade de un 6% que permite evacuar a auga da cuberta da propia instalación e, por fin, poder resolver os problemas importantísimos de auga que tiña e de filtracións que tiña esta instalación. Esta importante actuación vense sumar ás executadas nos últimos anos, que permitiron reabrir a instalación con mellores condicións para usuarios e traballadores. Tras a substitución da cuberta, que estará rematada antes do próximo inverno, queda pendente a construción dunha grada na piscina e novas salas multiusos. Aínda que tamén nos queda unha obra pendiente e que tamén é estratégica, que estuvemos anunciando aí atrás, que se votou en contra por dúas veces pola oposición, que a dotación desa instalación de graderío para a piscina e tamén das salas multideporte para as actividades dirixidas para cerrar ese círculo de obras. Ao finalizar estas obras, creo que vamos a ter un complexo de alto nivel e a altura do que merecen os boirenses, non? Os traballos para a instalación da cuberta centraránse fundamentalmente no exterior, polo que non implicarán o peche do complexo, aínda que se desenvolverán en coordinación cos usuarios e clubs que utilizan as instalacións para garantir a total seguridade.